Este é o momento en que o pesqueiro con tripulación galega é abordado por outro buque en augas de Mauritania. O Tafra 3 foi arrastrado durante varios minutos. Este impacto tan violento fixo que fose a pique. Os dous mariñeiros galegos quedaron a salvo, pero segue a busca de 5 mauritanos. O alixo de cocaína comisado na Pobra do Caramiñal ascende a case 4 toneladas despois de que os axentes atoparan novos fardos. Mañá declaran ante o xuíz os 3 colombianos detidos. Crese que ian a bordo do narco submarino que trouxo a droga. Cando os arrestaron, dixeron que estaban facendo o camiño de Santiago. Galicia é a primeira comunidade en poñer en marcha unha lei contra a violencia digital. O obxectivo é protexer as vítimas e borrar de internet o material usado no ciberacoso. Aprobou hoxe o Consello da Xunta. Eladio Paz, últimos preparativos para unha nova aventura ca súa inseparable bicicleta. Acaba de cumprir os 71 anos e ten previsto percorrer 5.000 kilómetros entre Atenas e Pontevedra. Case o dobre que a Volta a España. Boas noites. Galicia será a primeira comunidade cunha lei contra a violencia digital. A Xunta acaba de iniciar os trámites da norma que permitirá borrar en internet o material usado pro ciberacoso. Gloria. Sí, efectivamente, a norma que hoxe bota a andar vai incluir medidas de sensibilización, prevención e detección da violencia na internet. E todo co obxectivo de axudar e protexer as principais vítimas deste tipo de violencia, as mulleres, os menores e os membros do colectivo LGTBI. A Xunta vai activar un mecanismo de borrado da pegada digital, é dicir, eliminar das redes todo aquel material que fose utilizado como instrumento de acoso para axudar así a recuperar a dignidade á vítima. Entre as principais medidas que incluirá a Lei de Acoso e Violencia Digital está a creación dun espazo virtual para que as vítimas poidan recibir asesoramento gratuito e, sobre todo, a posta en marcha dun servizo da Xunta para eliminar de internet o material que se usou para acosar a alguén. Ten como obxectivo axudar as vítimas a recuperar o seu proxecto vital, tamén darlles cada vez maior tranquilidade e garantirlles o seu dereito á reparación simbólica. Alfonso Rueda destaca que Galicia será a primeira comunidade en lexislar contra este tipo de violencia cada vez máis frecuente, como é o envío ou difusión non consentidos de mensaxes de contido sexual. A Xunta de Galicia entende que é preciso contar cunha normativa específica que protexa as principais vítimas de violencia digital, mulleres, menores, colectivo LGTBI, das posibles casos de violencia realizada de xeito digital. É unha das maneiras que adopta na actualidade a violencia machista. O texto ábrese agora a consulta pública durante 15 días para recoller as achegas de entidades e cidadáns. A Xunta axiliza os trámites para a construción dunha nova fábrica de biometano en Lugo o declarala proxecto industrial estratéxico. O obxectivo é que a mediados de 2028 estea en funcionamento no polígono do Ceao. A planta transformará en gas renovable e fertilizantes os restos orgánicos da factoría de leite río e de explotacións gandeiras próximas. O proxecto ten un orzamento de 7,5 millóns de euros e prevese que xere arredor de 30 empregos. Galicia reclama ao Ministerio que non penalice a nosa comunidade co novo modelo de transporte de autobuses. O conselleiro de Presidencia, Diego Calvo, remitiulle unha carta ao ministro Óscar Puente en que lle reclama a convocatoria urxente da Conferencia Sectorial de Transportes. Calvo pide que o deseño se faga de forma coordinada cas comunidades. Só 5 autonomías aceptaron o novo mapa concesional de autobuses do Goberno. A Xunta advirte que co novo deseño o rural galego pode quedar illado. A batalla política entre Sánchez e Feijóo comeza en máxima tensión este curso. Hoxe, os dous rodeáronse dos seus para marcar as liñas mestras. Os socialistas acusan a dereita de colapso político e ideolóxico, mentres Feijóo avanza un cambio radical se chega ao goberno. Pedro Sánchez recibiu o aplauso dos seus deputados e senadores no Congreso e convidounos a non tirar a toalla malia as dificultades parlamentarias. Esta acción de gobierno le está sentando, pero que muy bien a España. Puxo como exemplo o crecemento económico. Mañá elevarán as previsións e anunciou novas axudas de vivenda para mozos. Una nueva ayuda de alquiler con opción a compra de casi 30.000 euros. E acusa a dereita de sufrir un colapso político e ideolóxico. Que se manifiesta en su absoluta falta de propuestas,
y en sus insultos permanentes. Si es que tienen menos ideas que educación. Desde Génova, Feijóo responde que España no quiere más circo, España quiere más pan. E avisa. No caeremos en sus trampas. O líder do PP reuniu os seus varóns e avanzoulles que pasará se chega ao goberno. Es necesaria una limpieza total y la llevaremos a cabo. Limpiaremos lo que ha sucedido en este gobierno y limpiaremos la toxicidad que este gobierno ha querido transmitir a la sociedad. Feijóo Sánchez, Sánchez Feijóo. O curso político comeza en máxima tensión. E medra a polémica polos altercados que provocaron as manifestacións pro-palestinas na volta ciclista e que impediron que se completase a última etapa en Madrid. O presidente do goberno pide que se exclúa a Israel das competicións internacionais, mentres o líder do PP acusa a Sánchez de alentar disturbios. Hasta que no cese la barbarie, ni Rusia ni Israel deben estar en ninguna competición internacional más. Pedro Sánchez fai esta petición o día despois de que as protestas pro-palestinas impediran que a volta ciclista rematara a súa etapa en Madrid. O seu director avaliou este luns o acontecido. Yo creo que es absolutamente inaceptable. Lamento mucho la imagen que se dio. Tamén o presidente do goberno opinou. Por supuesto que rechazamos siempre la violencia. E o tempo declara sentir. Una profunda admiración por una sociedad civil española que se moviliza contra la injusticia. O líder da oposición cree que se trata dunha cortina de fume. Un presidente del gobierno no puede alentar los disturbios en su país, por muy acorralado que esté por la corrupción y por muchas ganas que tenga por taparla. E critica o goberno por non apoiar os efectivos policiais. Se han sentido solos. O sindicato policial Jupol pide a dimisión do presidente do goberno, do ministro do Interior e do delegado do goberno en Madrid. El dispositivo fue un auténtico caos. Fue porque no recibieron las órdenes oportunas. 22 axentes resultaron feridos. O ministro do Interior, Grande Marlaska, defende o dispositivo. El dispositivo fue absolutamente suficiente. E como o resto do gabinete, loa a movilización da sociedade civil. Es un orgullo. Para mí es un orgullo. Siento mucho orgullo de país. Podemos cualificar todas estas declaracións dos ministros de hipócritas. Ni siquiera sabemos si ese embargo de armas va a ser efectivo. Es un cachondeo. Tamén o BNG cree que a sociedade vai por diante da Unión Europea e do goberno español. Que son incapaces de tomar medidas reais, efectivas e contundentes. E Sumar pide que España se retire de Eurovisión se participa Israel. As comunidades rexeitan de maneira unánime a proposta da nova PAC de Bruxelas que o goberno tamén considera insatisfactoria. O ministro de Pesca e Agricultura reuniu esta tarde os conselleiros autonómicos para deseñar unha estrategia conxunta de España. A Xunta calcula que se prospera a proposta de Bruxelas, os agricultores e gandeiros galegos perderían uns 80 millóns de euros. E lamenta que o goberno non tivera en conta ata agora a postura das comunidades. O marco debe tener una estructura propia, debe tener una estructura acotada al sector primario gallego, al sector de la pesca, y debe estar dotado económicamente suficiente, con una cuantía suficiente para enfrentar los retos. Lo que pasa que consideramos que ha llegado tarde, ha llegado 2 meses tarde. Creemos que esto se tenía que haber hecho en julio, se nos tenía que haber convocado en esa conferencia sectorial. Precisamente España vai solicitar a Europa que active a reserva de crise da PAC para facer fronte ás consecuencias dos incendios deste verán. Trátase dun fondo especial para apoiar os agricultores e gandeiros afectados. Bruxelas, María Calvo. Sí, o ministro de Agricultura, Pesca e Alimentación, Luís Planas, anunciou hoxe que xa tramitou oficialmente a petición a Bruxelas tras recibir 231 notificacións de sinistros polos incendios en agosto, unha cifra que aínda podería medrar, pero de momento isto supón 2.100 hectáreas de explotación afectadas, todas elas de cultivo e pasto, con perdas importantes para os sectores agrario e gandeiro. A activación desta reserva permitiría liberar axudas extraordinarias financiadas pola PAC, a Política Agraria Común, co obxectivo de compensar os danos e apoiar a recuperación. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e o ex-lendakari do goberno vasco, Íñigo Urkullu, mantiveron esta tarde unha xuntanza para estudar as liñas de cooperación entre a Administración Autonómica e a Fundación E-Atlantic, presidida e impulsada por Urkullu. O encontro busca fortalecer a fachada atlántica europea. A Fundación do ex-lendakari ten como obxectivo garantir o futuro deste espazo xeográfico.
E dende hoxe xa se pode utilizar o bono turístico da Xunta. Os que o descargasen poderán usalo en case 500 negocios das 4 provincias. Patricia. Sí, son case 500 os establecementos adheridos, son sobre todo hotéis ou casas rurais como esta, pero tamén hai axencias de viaxe ou outros negocios que levan a cabo actividades relacionadas co sector turístico. O prazo para gastar estes bonos rematará o 25 de decembro. Hai que lembrar que o prazo para utilizalos comezou hoxe, dende hoxe pódense utilizar, pero xa non se poden descargar porque xa se agotaron en 3 días. No pasado mes de xullo descargáronse 16.700 bonos turísticos que está previsto que inxecten no sector máis de 2,5 millóns de euros. A iniciativa puxose en marcha no 2020 coa idea de contribuir a desestacionalizar o sector turístico. Imos xa con esas preocupantes noticias que nos chegan de augas mauritanas. Continúan desaparecidos 5 dos tripulantes do Tafra 3, o buque galego afundido o venres tras ser embestido por outra embarcación. Este foi o momento do impacto. O Right Whale, un arrastreiro lituano 3 veces máis grande que o pesqueiro galego, impactou contra o seu costado de estribor, arramplando con el durante varios minutos antes de mandalo a pique. Polo momento, descoñécense as causas do choque. Son os últimos momentos do Tafra 3. O tempo, como vemos nas imaxes, era bo e había boa visibilidade. Por iso se investiga como puideron chegar a chocar dous barcos en alta mar. O Tafra foi abordado por un buque lituano 3 veces máis grande que lle abriu unha enorme fenda nun costado. Faenaban nun caladoiro moi frecuentado. En varios países africanos en estos momentos estamos a levar unha loita totalmente desigual. Barcos moi grandes, sin ningún tipo de control, que fan maniobras peligrosas incumplindo moitas veces as normas da seguridade marítima internacional. Dos 26 tripulantes foron rescatados 21, entre eles os 2 únicos galegos, 2 patróns de marín. Esperemos que esta mesma semana estén xa de retorno coas súas familias, están en perfecto estado de salud, lógicamente co shock típico de cando se produce este tipo de sinistro. Pero seguen desaparecidos 5 homes, todos mauritanos. Segundo as informacións que chegan dende alí, o capitán do buque lituano quedou retido despois de prestar declaración. E mañá pasarán a disposición xudicial os 3 detidos en relación co último desembarco de cocaína en Galicia. A policía comisou máis de 3 toneladas desta droga na Pobra do Caramiñal, Andrea. Sí, efectivamente, Pablo, en relación a esta operación xa coñecíamos na madrugada do sábado a incautación de máis de 1,5 toneladas de cocaína despois dunha persecución policial pola Pobra do Caramiñal que rematou con varios fardos tirados nunha das rúas despois de que os narcos perdesen o control do remolque no que estaban a transportar esta droga. As novidades son que esta pasada noite a Policía Local da Pobra atopou nun solar abandonado máis de 80 fardos que se suman a este alixo, que xa supera as 3,5 toneladas no total. Tamén sabemos que a descarga producíase na madrugada do sábado na praia de Cabío e que presuntamente tería chegado a través dun narco submarino que estaría sendo buscado agora nas augas da ría de Arousa. Tamén que hai 3 homes detidos, os 3 de nacionalidade colombiana que mañá pasarán a disposición xudicial aquí nos tribunais de Muros. É o segundo lote de droga do desembarco frustrado esta fin de semana na Pobra do Caramiñal. Os 85 fardos con máis de 2.000 kilos de cocaína apareceron abandonados a última hora da tarde deste domingo nun soar próximo á praia de Cabío. A historia da súa localización empezara a noite antes. Caetamos o helicóptero e vímoslo pasar varias veces. Como dixo, debe haber algún accidente ou algo. O accidente foi o desenlace dunha persecución policial detrás de 2 vehículos cargados de droga. O remolque dun deles emborcou e deixou máis d'1 tonelada de cocaína en paquetes esparexidos por esta rúa da Pobra. Nos chegábamos sobre as 6:30 da mañá, máis ou menos. Cando chegamos ali, pararon o noso coche e nós xa vimos no chan paquetes azules, máis partes dun remolque. Nas horas posteriores, un veciño avisou á policía da presenza de 3 colombianos desorientados e que se facían pasar por peregrinos. Os axentes que os interrogaron descubriron que non levaban documentación e que cargaban con roupa mollada e calzado manchado de area. Presuntamente descargaron a droga na praia de Cabío. Tras arribar, sospeitan os axentes nun narco submarino.
Na Coruña, un neno de 2 anos morreu asfixiado na súa casa. Os servizos de emerxencias cren que se enredou co cordón dun estor por accidente. Eses gritos de, sabes, de pedir auxilio, matouse contra o chan. En plan, jarraron aí 2 ou 3 persoas para, sabes, para darlle ánimos, pero poche dicir que a ambulancia estaba aí 1 hora. O sea, que iso era deste de que colle o corazón, que ves que che vai, e se che vai. Fala da nai do meniño que faleceu a noite pasada tras enlearse de xeito accidental cos tiradores dun estor. Aconteceu nunha vivenda deste inmoble da rúa Ángel Senra. Eran as 11:20 da noite deste domingo cando un veciño alertaba ao 112 de que un menor non reaccionaba. Cando vine, estaba aí la policía e la ambulancia, e cando me acosté, que sería casi la 1, non seguía aí la ambulancia. Eu non supe nada hasta que chegou aquí a forense, que foi a forense quen dixo que pasara aí un accidente doméstico dun neno, que foi o que me dixo nada, non me quixo contar nada máis. Unha tráxica noticia que encheu de conmoción o barrio dos Mallos. Unha desgracia, unha tragedia. Criatura, pobriño, con 2 añitos. Me parece terrible, pero esas cosas suceden. Horrible. Es lo único que puedo decir. A Policía Nacional investiga os feitos, malia que todo apunta a que se debeu a un accidente doméstico. A máis, para ofrecer apoio especializado aos familiares que chegaran recentemente ao barrio, activouse o Grupo de Intervención Psicolóxica en Catástrofes e Emerxencias do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia. Continúan ingresados en estado grave os 5 bombeiros forestais feridos onte no incendio de Barreiros. Teñen queimaduras de 2º grao, un deles co 25% do corpo afectado. Canto aos traballos contra o lume, quedou estabilizado esta mañá. O incendio iniciouse na parroquia de San Xusto de Cabarcos, pero as condicións climatolóxicas, cunha temperatura moi alta e moito vento, axudaron a que se propagara con rapidez. Todo se complicou á media tarde. Foi cando houve o accidente que se queimaron os brigadistas, aí saltoulles para este lado do río e descontrolouse xa totalmente, entón pola noite xa nos chegou aquí por encima das casas hasta as 5 da mañá que o conseguiron atallar. Os 5 bombeiros, con idades comprendidas entre os 24 e os 29 anos, quedaron atrapados entre as lapas e tiveron que refuxiarse no río ata que foron evacuados. Primeiro ao Hospital da Mariña e logo ao Hospital Universitario da Coruña, onde permanecen ingresados con queimaduras de 2º grao e pronóstico grave. Un deles co 25% do seu corpo afectado. Foi momentos duros para todo o operativo e a verdad que estamos bastante afectados todos. No seu avance, o lume obrigou a cortar temporalmente a autovía A8 e a Nacional 634 e achegouse perigosamente ás casas dos núcleos de Vilamar e de Rexa. A rapidez co que avanzou o lume, a virulencia que tiña, fixo vivir momentos de tensión, sobre todo porque houve momentos nos que estivo bastante próximo ás casas. A 10 metros. Literal, que se veía a 10 metros. Empuñía. Houve un momento que... O incendio está estabilizado. O balance provisional é de 80 hectáreas queimadas, a maioría de eucalipto. A policía atopou un segundo cadáver entre os cascallos do bar de Ruido por unha explosión en Vallecas. Nun primeiro balance, as autoridades contabilizaran un morto e 25 feridos, pero unha denuncia de desaparición reactivou a busca. A unidade canina da Garda Civil descubriu o corpo que esta tarde rescataron os bombeiros de Madrid. Ourense é a provincia española con menos fumadores, un 16% da poboación. A Asociación Española contra o Cancro atribúe estes resultados ao traballo de prevención, sobre todo entre a xente moza. A maior parte dos fumadores concéntrase entre os 35 e os 64 anos. O 64% dos ourensáns non fumou nunca e un 17% deixou o hábito, o que sitúa a porcentaxe de non fumadores por riba do 80% da poboación. Yo, toda a gente de mi entorno, la verdad que non fuman. Non se ve moito ambiente fumador nin pola calle nin nas terrazas. Se o di un estudo, pois non o vou rebatir, pero eu sí que vexo bastante xente fumadora. Eu incluído. Só o 16% dos ourensáns se recoñecen fumadores habituais fronte ao 20% de media en España. Eu son fumador e parece que dá un pouco de... que me vexan fumar, parece que dá un pouco de apuro. Cada vez es máis caro tamén, cada vez hai menos sitios onde podes fumar.
A Sociedade Española contra o Cáncer usa estes datos para medir o resultado das súas estrategias de prevención, como os espazos libres de fume e as campañas dirixidas á poboación máis nova. Vemos que é o que pode disminuir un pouco que a población infanto-xuvenil comece ou retrasar o consumo. Os datos melloraron sensiblemente desde a entrada en vigor da actual lei antitabaco aplicada desde 2011. Uns 10.000, 12.000 pacientes na provincia de Ourense disminuíron o tabaco e agora actualmente temos en torno aos 51.000 pacientes que fuman, xente que fuma a diario. Polo tanto, temos que seguir avanzando. En pleno proceso da aprobación da nova lei, apelan a unha ampliación dos espazos sen tabaco, responsable do 30% das mortes por cancro. O novo deseño galego desembarca na capital europea da moda, en Madrid, que acolle estes días a Fashion Week. Desfilan os soños e o traballo de todo un ano. Prestixiosa pasarela de moda, a Mercedes-Benz Fashion Week, resume o traballo de todo un ano, polo que con gusto os alumnos da UDIT quedáronse en vacacións de verán. Entre as propostas dos 39 estudantes no Museo de América, as dunha galega. Al final, que todo el trabajo de un año, de un verano entero cosiendo, patronando, lo ves real, en plan, aquí con la modelo y enseñándoselo a tu familia, a tus amigos, la verdad es que es un orgullo. A inspiración eran os ritmos, o que provocou unha explosión creativa. O proxecto implica materias do derradeiro curso do grao en deseño de moda, desde a idea ata a materialización das pezas. Mucha gente se ha inspirado pues en algo de música, otra gente pues en el ritmo de la vida, y como que cada uno le pone, vamos, todo su empeño, su corazón, su personalidad. O sea, tú tienes que ver tus looks desfilar y tienes que decir, esta soy yo, en una prenda. A UDIT é a única universidade con desfile propio na pasarela madrileña e confesan que é o momento máis especial dos 4 anos de estudos. A outra galega que ia participar, Marta Pereira, non puido concorrer por razóns de saúde. Terá outra oportunidade en febreiro. A filosofía dos cómics basease en facer accesible o entretemento, a crítica social e a cultura popular a grandes audiencias. Convertéronse nunha lingua universal e durante décadas permitíronnos identificarnos con superheróis. Seguro que recordan os seus cómics favoritos, mesmo ata os conservan. Son as stories dos nenos de xeracións pasadas. Os protagonistas dos reels eran un detective disfrazado e o seu fiel e torpe compañeiro. Non son as primeiras, para iso témonos que ir ao Antigo Exipto xa fai máis de 500 anos, talladas en pedra. Era e segue sendo a necesidade de contar algo. Aprendín a ler nun cómic, nun de Pipi Calzas Largas, concretamente, e os meus recordos de infancia están asociados a cómics. Os cómics comezaron a vivir o seu auxe na década de 1930 con o nacemento de personaxes icónicos como Superman e Batman. Os anos 80 foron especialmente brillantes no noso país, con grandes éxitos como Zipi e Zape ou Mortadelo e Filemón. Os nenos dos 68, 70, de repente atoparon unha cousa moito máis fantástica, moito máis adonxada desas entre comillas, versións históricas a cara unha versión máis ciencia ficción, máis fantasía, creu para gañar esa fama. Vivimos un momento en que o cómic clásico goza de moi boa saúde. Os de superheróis manteñen a popularidade grazas tamén ás adaptacións cinematográficas. Moita edición nun perfil máis edición coleccionista, omnibus, recopilatorios, que tenden a ser para un público pois xa máis adulto, que primeiro é quen pode acceder a eles, e logo que quere revivir esas historias que leu de neno. Non eres o mismo con 10 anos que con 40 ou con 50, entonces verlle outra cousa. Pero os recordos que están asociados a esas primeiras lecturas sempre están aí. Se senten atraídos pola nostalgia, busquen no fallado, quizáis atopen unha sorpresa millonaria. O cómic que deu a luz a Superman en 1938 vendeuse por $6 millóns. Este, Magua, tan só é unha reedición. E últimos días para visitar na Coruña as exposicións de viñetas desde o Atlántico, festival referente no mundo do cómic. O Salón Coruñés dá conta do bo momento da banda deseñada. Só na súa semana grande, en agosto, bateu marcas cunha asistencia superior ás 120.000 persoas, tanto nas casetas dos Xardíns de Méndez Núñez como nas 20 mostras repartidas pola cidade. Outro superheroe xa cruzou en bicicleta 63 países e mañá comeza unha nova aventura desde Atenas ata Pontevedra. Eladio Paz ten 71 anos e dende que se xubilou decidiu viaxar en solitario polo mundo ca única compaña da súa bici. A Morena, a bici que o acompaña xa está embalada. En poucas horas voan ata Atenas e volverán xuntos a Pontevedra a golpe de pedal. Será outra das grandes viaxes que Eladio decidiu emprender dende a súa xubilación. O primeiro fixeno en Budapest, Hungría,
Bucarest, Rumanía, de Roma marchei a Estambul, fume ao Mar de Mármara, crucei a Asia, volvín a entrar en Europa e marchei ao Mar Negro. E eu recorrín as 4 cordilleras europeas. Nas pernas máis de 700.000 kilómetros, na retina máis de 60 países e no corazón incribles experiencias. O que máis me gusta eu é falar coa xente. Agua! Ven o señor e díceme, tú coffee? E dixo eu, sí, 40 minutos. Ali desayunamos tomando un café con leite, máis unhas pastas, e falando co traductor, porque eu falo con un traductor, e me parece que aquela xente quedou toda contenta e eu quedei máis. Os segredos para completar estas viaxes tenos claros. Primeiro é a cabeza, sempre o digo. Segundo é a barriga, é dicir, a alimentación. Terceiro, cuidar as posaderas, que mira como eu sillín, máis ou menos. E o cuarto é as pernas. Os anos pasan, haberá que recortar distancias, pero Eladio non pensa en renunciar á máxica sensación de liberdade que dá viaxar a golpe de pedal. Aniversario da estrea de Bonanza en 1959. Aí os teñen os Cartwright, unha desgraza de familia. O patriarca quedou viúvo 3 veces. Cada fillo é dunha muller distinta e morreron as 3. Vivían na Ponderosa, un rancho tan grande como a metade da provincia de Pontevedra. Non gastaban moito en roupa, gravaron 300 capítulos ca mesma, así podían reutilizar os planos que xa gravaran. Pouca xente lembra, por certo, que Bonanza estivo a piques de ser cancelada. Tiña como competencia a mítica Perry Mason e o primeiro ano non funcionaba, pero había unha razón para mantela. Foi o primeiro programa grabado en cor, como unha estrategia comercial para vender os novos televisores. Historia da tele que aínda poden ver na G2. Ata mañá. Estiveches en moitos sitios e viches moitas cousas, papá. Pero non estiveches no paraíso. Se cadra non estiven no paraíso, a mellor nunca teño ocasión. Pero vaille custar ferro e fariña ser máis fermoso cos 1500 km² da Ponderosa.